Continúo. As mareas, o Bloque, as mareas de Podemos, todos estes partidos pasaron a legislatura discutindo entre eles por os postos da Xunta, cada un a ter un posto mellor. Os problemas de Galicia non lle interesaban nada. Eso sabedro vos mellor que a min. Por todo isto, pido vos o voto para que Ourense consiga de novo o 9º diputado. Presidente provincial Baltar, conta que vamos a traballar para que eso se consiga. Xa que Feijóo é un presidente comprometido con Galicia, comprometida con Galicia, cos galegos e cas galegas. E mereces, presidente, seguir sendo presidente na 4ª legislatura. Algo inédito en todo o país. Conta con San Cibrao, cos veciños de San Cibrao, ca provincia, que vamos traballar arreo para que siga sendo o futuro presidente nos próximos 4 anos. Moitas gracias de novo a todos, traballar e traballar por Galicia e por o noso presidente. Gracias, alcalde. Benvido, alcalde, por suposto. Benvido, secretario xeral. Benvido, presidente provincial do Partido Popular de Ourense. Por suposto, benvido, presidente autonómico e candidato á reelección da Xunta de Galicia. Gracias. En definitiva, veciños, veciñas, empresarios e empresarias de San Cibrao por acompañarnos hoxe neste fabuloso meeting. Fai pouco máis de un ano nos acompañabas nun meeting moi cerquiña daqui, daquela eran eleccións municipais. Nos transmitiches moita forza, moita ilusión, que foron un aliciente para conseguir que o alcalde de San Cibrao fose o alcalde do Partido Popular máis votado de toda a provincia de Ourense. E agora, presidente, dende San Cibrao, todo o equipo de Pedro, todo o equipo do PP de Ourense, vamos a conseguir que teñas o 9º deputado, que sexas presidente por 4ª vez da Xunta de Galicia. Antes de comenzar, gustaríame agradecer aos dous presidentes, tanto a Manuel Baltar como a ti, Feijóo, que contarades conmigo de novo para ser a representante do pobo de San Cibrao e tamén da provincia de Ourense, outra legislatura no Parlamento de Galicia. Gracias de verdade por contar conmigo de novo. Gustaríame comenzar, pedindo vos o voto e que vaiades a votar con toda a tranquilidade. Con toda a tranquilidade, con toda a seguridade de que ir a votar vai a ser seguro. Porque se están preparando os colexios electorais da maneira que ese día votar sexa o máis seguro que poidades facer. Haberá persoal de protección civil, haberá persoal de administración, persoal de limpeza todo o día durante toda a xornada electoral para que votar sexa o máis seguro. Hai que ir a votar porque, amigos e amigas, non poden decidir por nós. Non podemos xogar, non podemos facer un experimento para presidir algo tan importante como é a Xunta de Galicia. E unha vez que vamos a votar, a quen votamos? Pois votamos, temos que votar, temos que escoller a mellor opción. E a mellor opción é a opción que nos achegue confianza, que nos achegue experiencia, que nos achegue certezas. A mellor opción, en definitiva, amigos e amigas, para poder presidir a Xunta de Galicia, para poder presidir Galicia. Temos un candidato que ten experiencia, temos un candidato que é Alberto Núñez Feijóo, que é o único que ten o currículum para poder conseguir todas estas cousas que vos citei anteriormente. Temos un presidente con experiencia que gobernou durante 11 anos, que sacou a Galicia dunha profunda recesión económica e que ademais lle tocou xestionar esta triste pandemia. Polo tanto, amigos e amigas, o único que ten experiencia para gobernar a Xunta de Galicia nun momento de tanta incertidume como esta é Alberto Núñez Feijóo. Porque é un presidente que vai a gobernar dende o día 13 de xullo. O día de 13 de xullo teremos un goberno e non se estarán pelexando uns con outros. Porque é un presidente que liderou un goberno que se anticipou, previsor, que conseguiu que Galicia contivese mellor o coronavirus co resto de España. Porque é un presidente
que nos ofrece un goberno estable, non un experimento, un multipartito de 10 partidos. Ese é o presidente Alberto Núñez Feijóo. Porque, amigos e amigas, Alberto Núñez Feijóo coñece Galicia. E coñece San Cibrao. Eu pregúntome se Gonzalo Caballero tivese que vir a San Cibrao, seguro que tería que poñer o GPS. Seguro. Porque se confundiría con San Cibrao, onde está, en Lugo ou está en Ourense. Seguro, amigos e amigas, iso non lle pasa a Alberto Núñez Feijóo, que coñece San Cibrao e vos coñece a moitos de vos dos que estades aquí. Gracias, presidente, outra vez por estar aquí connosco hoxe. Eu quería comentarvos tamén que é un presidente, ou todo o seu goberno durante estes 11 anos, que aposta pola infancia, pola conciliación. En San Cibrao, falando no ámbito local, temos unha das garderías máis importantes de todo Galicia, e que a partir do mes de setembro será gratuita para os segundos fillos. Porque é un presidente que aposta polos maiores, que se preocupa por os maiores. O vimos en toda esta xestión da pandemia. Temos un servicio de dependencia moi ben valorado por todos os usuarios e polas súas familias tamén. Porque é un presidente que nun concello industrial como estamos aposta pola industria, aposta por xerar as condicións estables que den certeza para que as industrias se creen e ademais se queden en Galicia, sobre todo, e ademais aposta por conectar os polígonos, as industrias, da mellor forma posible para que teñan a mellor competitividade. En este caso teño que dicirvos que aquí en San Cibrao está a piques de rematarse a obra máis importante, a infraestructura máis importante desta legislatura, a conexión do polígono industrial máis grande de Galicia coa A52. Amigos e amigas, 20 millóns de euros que se investiron para a construción desta autovía e que agardamos, presidente, que a partir do 13 de xullo sexas ti quen veña a inaugurar esa autovía aquí a San Cibrao. Porque eres un presidente que crees na sanidade pública, que se fixeron hospitais ou se modernizaron hospitais en todas as provincias de Galicia e aquí en Ourense tamén. Se fixe un edificio de hospitalización nova e se está a piques de comezar de licitar, tamén xa se licitou a continuación dese hospital. Porque eres un presidente que apostas polo deporte. E aquí temos a Manuel Baltar, con que preside a Diputación, e co que aquí neste ayuntamiento se fixeron moitas infraestructuras deportivas en colaboración coa Xunta de Galicia. Por tanto, eu, amigos e amigas, o que vos teño que decir é que no goberno de Feijóo o que se di, se fai. E iso é moi importante en política. Eu vou a dedicar só un segundo porque sei que o tempo é moi limitado para falar da oposición. Que podemos decir da oposición? O Partido Socialista, o señor Caballero. Pois o señor Caballero ten por diante Pedro Sánchez, sempre pon por diante Pedro Sánchez de Galicia. E o mismo fan aquí os representantes locais, cunha utilización sectaria burda da política, como está facendo hoxe o representante político do Partido Socialista aquí en Ourense, o señor Rafael Villarino, pedíndolle ao seu delegado de goberno que investigue as axudas a autónomos dadas pola Deputación de Ourense, simplemente de unha forma sectaria, porque a Deputación está presidida por Manuel Baltar, que é do Partido Popular. Esa é a lamentable actuación da oposición. Presidente, que falar do Bloque Nacionalista Galego, que quere dividir os galegos, dividir Galicia, poñer hai unha fronteira no Padornelo, un muro, e quere dividir a Galicia de España. Eso para nós non conta. E como decía o alcalde das Mareas de Podemos, que podemos decir, se non souberon gobernarse eles entre eles, como van a ser capaces de gobernar Galicia, amigos e amigas? Eso, a opción contraria é a opción de Alberto Núñez Feijóo, que quere unha Galicia unida, porque a súa prioridade é Galicia. Remato xa, presidente, transmitíndoche toda a forza, toda a ilusión, todo o traballo do equipo de San Cibrao, do equipo do PP de Ourense, para que conseguir, como di Baltar, e como dixo o alcalde, e como quero eu con todas as miñas forzas, o 9º deputado, e que consiga ser presidente da Xunta de Galicia por 4ª vez. Ánimo todos a traballar e a votar o 12 de xullo. Boas tardes, viva San Cibrao, viva o voso alcalde, Pedro, un gran loitador, o mellor embaixador e representante que pode ter a veciñanza deste concello. Gracias por estar aquí, gracias Marta, gracias polas túas palabras e gracias pola túa excepcional labor no Parlamento de Galicia e por estes 4 anos que tamén vas a dar defendendo o Partido Popular de Ourense e esta provincia na Cámara Galega. E gracias a Miguel Tellado, que é o responsable de campaña,
ese que si traballamos todos e damos todos nós todo o que temos de sí, este domingo 12 de xullo levará unha gran alegría. A levará Tellado, a levaremos todos, pero sobre todo a levará Galicia por contar co mellor presidente, co Alberto Núñez Feijóo, que está hoxe aquí en San Cibrao das Viñas. Tan pronto remate, vades ter que perdonarme, pero teño que sair para Xinzo, despois temos Verín, e vos deixarei co mellor presidente posible, co presidente destos 11 anos de Galicia, que ademais é ourensán. Todo o que se poda decir del a nivel de xestión, de preparación, de currículum, de compromiso, de vontade, de capacidade política é pouco. Todo o que poidades imaginar quédase curto cando se ve a súa personalidade, a súa habilidade, a súa axilidade e o seu liderazgo. Por iso é bastante doado pedir o voto para Feijóo. É bastante doado pedir o voto para o Partido de Galicia, que é este que hoxe está aquí. Todos vós, os alcaldes, alcaldesas e concelleiros que están aquí presentes, sabedes perfectamente que esta campaña hai que traballala como se foran unhas municipais, porque vamos a elixir ni máis ni menos que o alcalde de Galicia. O alcalde de Galicia é Feijóo, e Galicia merece 4 anos máis deste alcalde. E iso depende da forza con que encaremos esta semana que queda de campaña electoral, sin ningún tipo de complexo, con mensaxes contundentes, coa forza do voto, coa forza da palabra, escoitando o doble do que falamos, porque temos argumentos. E o mellor argumento se chama Alberto Núñez Feijóo e está aquí hoxe en Ourense, un día máis nesta campaña electoral na súa provincia. Por iso, encaremos con forza estas eleccións. Traballemos por unha xunta popular, como popular é o Concello de San Cibrao e 60 concellos da provincia e popular a Deputación de Ourense, para seguir facendo moitas cousas xuntos, para afrontar unha situación dificilísima, que o primeiro que require é un gran liderazgo. Gobernar é liderar, pero gobernar en momentos difíciles e dramáticos como os que acabamos de pasar, eso é máis que liderar. Eso é poñerse ao fronte dun gran pobo e ese pobo te ten que seguir porque sabes cara onde vas, sabes planificar, tes visión e levas detrás de ti a forza dos galegos, a forza de Galicia. Por eso non hai opcións. Hai unha solución para o futuro de Galicia e a solución se chama Feijóo. Mentras outros teñen gobernos, bipartitos, coalicións, e falo a nivel nacional en momentos de pandemia, a vacina política para esa pandemia política é o goberno solvente de Feijóo e da Xunta de Galicia. Mentras outros se dedican a facer e a dar espectáculos permanentes, como os vimos aquí en Galicia, no bipartito aquel famoso de Touriño e Quintana, cada un miraba po seu lado, ata que chegou Feijóo o 1 de marzo de 2009, porque Galicia quixo o goberno do rigor, quixo o goberno da seriedade, quixo o goberno do traballo ben feito. Por eso, unidos, Galicia unida vai a ter a posibilidade real de 4 anos máis dunha maioría absoluta. Non vos preocupedes polas outras formacións. Falaba Marta do GPS, G debe ser de Gonzalo e PS de Pedro Sánchez. Non saben a donde van. Ese partido, o socialista, no ano 2009, tiña un candidato á presidencia que se chamaba Touriño, que era o presidente. Chegou Feijóo, adiós Touriño. 4 anos despois, o candidato socialista era un tal Pachi Vázquez. E Feijóo chegou e dixemos, adiós Pachi. 4 anos despois, chegou un tal Fernández Leiceaga, socialista tamén. Chegou Feijóo e dixemos, adiós Fernández Leiceaga. Que lle vamos a decir a este sobriño de ouro da política galega o 12 de xullo? Adiós moi buenas, nos quedamos co millor. O millor é Alberto Núñez Feijóo. O millor é este partido, que é o Partido de Galicia, o partido da cooperación, o partido das cousas ben feitas, dos proxectos como o enlace que van a ser
realidades dese Centro Galego de Innovación da Formación Profesional, etcétera, etcétera, etcétera. En calquer campo que vos examinedes, o peso, a pegada de Feijóo durante estes 11 anos está aí, e o programa dos próximos 4 anos fala dunha Galicia e dun Ourense ilusionante. Por iso é o momento de cooperar, é o momento de axudar, é o momento de colaborar. E se fomos capaces de axudar, cooperar e colaborar, como fixemos durante este tempo, apoiando, axudando e colaborando a milleiros de autónomos e pequenas e medianas empresas da provincia, non podemos consentir que alguén poña en risco esas axudas e teña a cara e o subdelegado do goberno a complicidade para facerlle caso de ir contra a xente, de ir contra milleiros de persoas que son os protagonistas da reactivación económica da provincia. Por eso exiximos seriedade, exiximos contundencia, exiximos comportamento único como pobo este 12 de xullo, falar con todo o mundo, decirlles que a solución ten un nome e uns apelidos, que sempre gañamos todas as eleccións aquí en Ourense, que sempre somos a provincia coa mellor porcentaxe de apoio a este partido ou a calquer outro partido no conxunto de España. E o 12 de xullo estamos preparados para lanzar de novo unha gran mensaxe a España e a toda Galicia. O presidente de Galicia se sigue chamando Alberto Núñez Feijóo, un ourensán que vai a seguir facendo todo por Galicia, como debemos facernos. Moitas gracias e boas tardes. Moitísimas gracias a todos, queridos amigos. Estamos aquí encantados ao lado do Concello de San Ciudad das Viñas. Gracias, Pedro, gracias, Marta, por tanta compañerismo. E tamén teño unha amiga aquí que me fixen agora, Lucila, que nos acabamos de enamorar sin conocernos casi, pero o importante, queridos amigos, é que en cada concello atopa xente que che gustaría haber conocido antes. E este é un concello traballador, un concello que dá moito traballo a moita xente, un concello de xente que sabe o que pagar o que se debe, de non gastar máis do que se ten, un concello de xente que sabe que o emprego é a chave de calquer política económica e, por suposto, a política económica é a chave de calquer investimento social. Amigos, eu quero comenzar hoxe pedindo a vosa presenza nos colexios electorais o 12 de xullo. Eu digo dunha forma clara e dunha forma determinante. Mirade, todos somos responsables de como vai Galicia, porque Galicia é a nosa familia. E do mesmo xeito que ninguén deixaría a súa familia tirada, eu pido a todos os galegos e a todas as galegas que non deixen a familia grande, a familia que dá cobixo a todos, esa familia chamada Galicia. Eu pido que o 12 de xullo vayamos a votar, porque votar é o máis importante que pode facer unha persona cada 4 anos. É importante que faledes cos vosos veciños para que non teñan ninguna dúbida en adicarlle 15 minutos a Galicia, porque esos 15 minutos teñen un valor de 4 anos seguidos. Todo está preparado para ir a votar de forma tranquila, pero nada está decidido. É importante votar porque quedándose na casa se vai a quedar xustamente o contrario do que queremos. Non é posible coller peixe sin baixar o río, pois non é posible gañar os gobernos sin ir a votar. É importante votar porque é importante que toda Galicia vaya por diante. E non podemos deixar a sorte ou a carambola ou os pactos entre todos os que perden o goberno das maiorías. E por iso eu hoxe veño de forma explícita á provincia de Ourense, a esta provincia que, como decíades, e é verdad, é a provincia con os mellores resultados de toda Galicia. Eu veño a pedir o voto co aval do feito, pero sobre todo co compromiso de todo aquilo que nos queda por facer. Eu veño a pedir o voto por unha Galicia que non se pode confiar, unha Galicia estable que necesita gañar a estabilidade todos os días, porque unha semana que non se traballe non se recupera nunca. Eu veño a pedir o voto por unha Galicia unida, que non se fragmente, que non se divida.
Unha Galicia que se manteña unida do principio ata o final. Unha Galicia que, con independencia de a quen se vote e como se vote, nos podemos dar a man. Non vamos a discutir por política, senón que vamos a exercer o voto cada 4 anos e despois que o goberno goberne. Eu veño a pedir o voto sen preguntar a vosa idade, nin de onde veides, nin a onde vades. Solo me interesa que vayades a votar pola Galicia da victoria, para que Galicia gañe. Pídevos que o domingo 12 de xullo vayamos a votar e que nos unamos nas urnas. Para qué? Para avanzar xuntos, para seguir construindo un país, para seguir mellorando os servicios públicos. Queridos amigos, non estamos momentos fáciles e os que veñen serán momentos aínda moito máis difíciles. Se non votamos e os galegos temos que esperar a que a Xunta se una despois das urnas, é probable, ao millor, que os 10 partidos sexan capaces de chegar a un acordo, pero Galicia non pode dividirse en 10. Galicia non ten tempo para que os partidos cheguen aos acordos. Galicia ten que traballar o día 13 de xullo porque o número de parados que ven aí adiante, cando se acaben os ERTES, porque o déficit, cando construamos e teñamos que firmar a deuda pública ata o ano 2050, porque a baixada do Produto Interior Bruto, é dicir, da riqueza do país, vai a ter uns datos estratosféricos. Que propoñemos nós? Nós propoñemos seguir traballando, seguir creando emprego, seguir crecendo a economía, seguir exportando, seguir incrementando os afiliados á Seguridade Social para que garanticen as pensións dos maiores. Nós propoñemos que con ese diñeiro que conseguimos da economía podamos invertir en sanidade. E decía Marta, e é verdad, mirade, cando chegamos ao goberno en Ourense, hospital, era un hospital de tres camas por habitación e un baño cada 3 habitacións. Eso era a situación do hospital de Ourense. Hoxe, a pesar da crise, fixemos un edificio cunha nova hospitalización digna. Por suposto, con baños en todas as habitacións, con habitacións individuales e nunca máis dunha habitación doble. Pero temos que seguir construindo do mesmo xeito que invertimos 50 millóns de euros nun edificio, xa temos 48 millóns de euros por edificio seguinte. Durante a pandemia, toda aquela mantra daqueles anos de que estábamos recortando a sanidade, que privatizábamos a sanidade, resulta que chegou a pandemia e puxo a todos os servicios de saúde a proba, a todos. Os que teñen máis renta, os vascos, os navarros, ou os que teñen menos renta de España. E resulta que unha vez que se someten ao examen, resulta que a nota mellor a saca o Servicio Galego de Saúde, a mellor nota de toda España. Por eso, queridos amigos, cando se comenta por aí todo o mal que fixemos, menos mal que o fixemos mal, porque se o chegamos a facer ben, sendo os primeiros de España, é evidente, queridos amigos, que nos mentiron durante 10 anos consecutivos. 10 anos consecutivos. Nos propoñemos que os nenos, as nenas, que é o noso futuro de Galicia son os menores de 20 anos. Do mesmo xeito que nós, cando tiñamos 20 anos, tamén éramos o futuro. E así sucesivamente. Pois ben, esos que teñen máis profesores por alumno que no resto da educación de España. Esos que foron quen neste momento de ter máis de 100.000 rapaces que teñen unha asignatura, ademais do idioma inglés, outra asignatura en inglés. Eses que teñen máis de 40.000 libros digitais financiados pola Xunta de Galicia e máis de 40.000 ordenadores portátiles. Esos conseguiron ter a menor taxa de abandono escolar de toda a historia de Galicia e tamén ter as mellores notas do informe PISA, que mide a calidade de educación en toda Europa, ter as mellores notas en matemáticas e en ciencias que no resto de España, e ter unhas notas globais por riba da media de España e por riba dos países da OCDE. Esa é a educación que nos interesa, a educación que se supera, porque para iso estamos aquí, para educar os máis cativos. Ese goberno autonómico que non se olvida nunca dos pais e das nais, porque cando un pai e unha nai teñen un fillo, queren que ese fillo sexa recibido en Galicia con alegría. 50.000 tarxetas benvida, os 50.000 bebés nacidos en Galicia. 50.000 tarxetas benvida, que é unha aportación humilde, pero é unha aportación sinxela.
de 100 euros o mes durante un ano ou 2 anos ou 3 anos en función da renta da familia que recibe o fillo. E agora queremos dicirlle a todas as familias de 2 fillos ou as familias monoparentais dunha nai e dun fillo que van a ter o mismo tratamento fiscal no imposto da renta que unha familia numerosa, porque o importante é facer esforzos para ter fillos, e cada fillo en Galicia é, sin dúbida, unha boa nova. Nos propoñemos multiplicar os servicios dos maiores. Chegamos con 14.000 persoas que cobraban a dependencia e hoxe hai 61.000. Nos propoñemos duplicar as plazas de residencias dos maiores. Hoxe temos 6.000 prazas máis. E unha vez finalizada a estación de autobuses de Ourense e ubicada a estación de autobuses pegada á estación do ferrocarril, que o finalizaremos o próximo ano, a estación de autobuses actual a demoleremos para facer unha residencia de terceira idade con 120 prazas e crear máis de 200 postos de traballo. Esa é a Galicia dos maiores que pretendemos. E a Galicia do rural. Cando dicen que temos abandonado o rural, unha cousa é que haxa xente que se vai a vivir ás cidades e que non cultive as leiras pequenas que tiña antes, e outra cousa é que en Galicia non estemos marcando récords de produción en todo. Récord de produción en leite. Somos a 8ª rexión europea máis importante en produción láctea. Récord de produción en madeira. Somos tamén a 8ª rexión europea de maior corta de madeira de Europa. Somos a primeira potencia de Europa en pesca fresca, pesca congelada e en conservas. Somos unha das potencias españolas de agricultura ecolóxica. Incrementamos máis dun 50% a produción vitivinícola e cada 4 botellas unha se exporta ao exterior. Somos récord de produción de carne de vacuno, de carne avícola e de carne de porcino. Somos récord de produción de castañas e aínda temos miles de castaños e castiñeiros sin atender axeitadamente. E por iso, queridos amigos, claro que cuidamos o rural. Se a maioría de nós nacimos no rural. A maioría, por suposto, dos nosos pais naceron no rural. E o 99,9% dos nosos avós nacieron no rural. E por eso o rural vai a seguir sendo prioritario para Galicia. E por eso escollemos a un conselleiro de Ourense para ser conselleiro de medio rural. Sabe bastante de viño, pero polo menos eu nunca o vin bebido. Eso me tranquiliza, e me tranquiliza para que siga sendo un bo conselleiro de medio rural. Queridos amigos, queremos a Galicia porque é a nosa terra. Queremos a Galicia porque é a nosa familia. Queremos a Galicia porque lle dedicamos todo o tempo que temos. Queremos a Galicia porque nos comprometimos a dedicarlle a vida. E seguimos intentando que Galicia siga tendo unha economía productiva. Somos unha comunidade autónoma que durante os 5 anos consecutivos foi subindo nas exportacións. E temos máis de 2.500 millóns de euros de superávit entre as importacións e o que compramos e o que vendemos. Durante os 10 últimos anos, 2009 e 2019, fomos a segunda comunidade autónoma que máis incrementou a renta per cápita de España. E hoxe, temos 50.000 parados menos que cando chegamos ao goberno. E onte, que saliron os datos de paro do mes de xuño, resulta que España destruiu 5.000 postos de traballo e Galicia creou 6.000 e 10.000 novos afiliados á Seguridade Social. Fixemos as cousas como nos enseñaron os maiores. Non gastar máis do que se ten, pagar o que se debe, cumplir o que se di, non engañar a nadie, pagar as facturas, chegar a fin de mes. Eso é o que nos enseñan os maiores. Eso é o que nos enseñaron na casa. E por iso veño a dicir aquí que o de menos é ser do PP, do PSOE e do Bloque. O importante non é de onde se ven, senón cara a onde queren ir. Cara a onde queremos ir. E nos propoñemos que Galicia vaya cara adiante, cara ao benestar. Que volva a recuperar o crecemento económico que perdimos durante o coronavirus e que volvamos a crear emprego e non millóns de parados, como lamentablemente se van a producir en España. Nos propoñemos que Galicia vaya cara ao futuro e para iso temos un aval de feitos.
E aquí non veño a contar ningún conto, veño a falar de contas. Un aval de feitos durante 11 anos consecutivos aprobando 11 presupostos consecutivos. O Goberno de España leva 2 anos no goberno, non aprobou ningunha vez. Está co presuposto Rajoy do ano 18. Tamén o prorrogou para o ano 19. O volveu a prorrogar para o ano 20 e agora nos dicen que igual consiguen facer unhas contas para o ano 21. De momento só nos falan de contas. De contos saben moito. De contas aínda non aprobaron ningunha. Queridos amigos, eu veño a propoñer aquí o compromiso do equipo e o meu compromiso. Ao longo destes anos, de presidente da Xunta poden acertar en algunhas veces, e tamén me equivoquei en outras, pero nunca fallei o compromiso de intentar conseguir as cousas que nos comprometimos. Si son hoxe presidente foi porque os galegos me dichedes unha gran confianza. A confianza das maiorías cada vez que solicitei a vosa confianza nas urnas. Creo que se me deu esta confianza foi por facer o que dixen que iba a facer. E se agora volvo a ter a honra e o honor de ser candidato por 4ª vez, é porque estou convencido que os galegos creen que vou a seguir traballando con honestidade. Vou a intentar seguindo facendo as cousas as que me comprometo. E tamén vou a seguir dicindo o que penso. Eu nunca me vou a comprometer a facer cousas imposibles, pero sí me vou a comprometer a facer todo o posible por conseguir todas as cousas que podamos. E poderá gustar máis ou menos o que fago, pero dende logo nunca lle mentín a xente. Nunca lle dixen a xente que iba a facer unha cousa a sabendas que iba a facer a contraria. Eu creo nunha política de coherencia. Creo que a política é palabra. E a palabra hai que cumplila. Cando se dá a palabra, é palabra. E cando se dá a man, é un trato. E cando recibo das vosas mans xenerosas miles e miles de votos, é para cumprir cada un dos votos coa confianza que me trasladades nas urnas. Non é bo para Galicia un goberno que renuncie aos seus compromisos só para ser goberno. Hai xente que lle vale todo. Hai xente que non pretende gañar, simplemente está esperando a que o Partido Popular por unhas dúcias de votos non teña maioría absoluta. Entonces salen na noite electoral e dicen que ganaron eles. Menuda palleira lle dimos. Pero se nos faltan os votos por maioría absoluta dicen que gañaron eles. Eu creo que eso non é a política. Eso é a antipolítica. Un presidente do goberno da Xunta ten que ser un candidato que gaña as eleccións. Non pode ser un que fale en nome de representación de Galicia como presidente, tendo o xefe da oposición con máis votos que el. E por eso non é bo para Galicia un goberno que entre 10 partidos intenten dividir e partir Galicia. E non é bo para Galicia un goberno sen programa electoral, porque 10 programas xuntos é o mesmo que non ter ningún. E non é bo para Galicia que os intereses xerais se sometan aos intereses particulares de un conxunto de parroquias políticas que conforman 10 partidos políticos que dicen que están de acordo entre sí para gobernar Galicia. Si están de acordo entre sí, porque non fan un único partido? É como se o Partido Popular se divide en 10 e agora vimos aquí a decir que temos un programa único e un partido único. Non. Vostede chega a Xunta xa unido. Non nos chegue divididos, que de divisións non nos interesa. Nin as restas nin as divisións suman. O que suma é as multiplicacións. E, por suposto, non é bo para Galicia adoptar derivas de fractura social, como as que estamos vendo en Cataluña. Non é bo que unha parte de San Cibrao das Viñas non se fale coa outra. Non é bo que unha parte dunha familia non se fale coa outra familia, aunque nunha fábrica a metade da plantilla non fale entre sí, por cuestións políticas. O que é bo para Galicia é un goberno unido, un goberno que goberna, un goberno que non crea problemas, un goberno que intenta traer solucións, un goberno que sabe que non se pode vivir por riba das posibilidades, un goberno que non endebeda a xente hasta dentro de 20 ou 30 anos, un goberno que cando se vai poda decir: hoxe Galicia ten menos deuda pública que ningunha das comunidades autónomas porque fomos a comunidade que menos incrementou a deuda pública durante 10 anos consecutivos. Eso é un goberno que paga o que debe e un goberno que chega a fin de mes. Queridos amigos, estamos en San Cibrao. San Cibrao é un gran concello que ten un gran alcalde. Ten unha excelente corporación de mulleres e homes xóvenes, ambiciosos,
intelixentes e leais. E por eso cada vez que piden unha cousa é moi difícil dicirlle que non, aínda que o que pidan é sempre moi caro. Pero eso non importa. Porque 21 millóns de euros para 1,5 km, cantos son? É do máis de 1,5 km. 4 kilómetros. 21 millóns de euros sale a 1.000 millóns de pesetas cada kilómetro. Pero non importa. Temos ese compromiso e o cumplimos. E non digo que o cumplamos, é que está cumplido. Cando a empresa non lo entregue, o utilizamos. Decía Marta que Pedro tiña un gran equipo, e eu estou de acordo. E decía que todo o equipo de San Cibrao iba a traballar agora para o Partido Popular de Galicia. E eu veño a pedir o mismo. E recordo que nas últimas eleccións autonómicas o Partido Popular de Galicia conseguiu o 61,4% dos votos. 1.885. E engado. E nas eleccións municipales, sabedes o que conseguiu o señor Pedro e o seu equipo? Non o 61,4%, o 68%. 2.365 votos. Por tanto, me faltan 500 votos, Pedro. Me faltan 500 votos para empatar o que ti tes en San Cibrao. Ese é o compromiso que temos. E, por tanto, decide a Pedro, a Marta e ao teu equipo que espabilen e que consigan os mesmos votos para as autonómicas que teñen nas eleccións municipais. Porque eso será a garantía do deputado da maioría absoluta en Ourense. Amigos, remato xa porque nos temos que ir a Xinzo e de Xinzo a Verín. Aqueles que prefiren este goberno estable e aqueles que queiran ter un presidente do primeiro día ata o último, lles propoñemos que collan a papeleta da victoria do Partido Popular de Galicia. E os votantes de outros partidos tamén. Os votantes do Partido Socialista que non están de acordo en ir xuntos co Bloque, coaligado de Bildu e de Esquerra Republicana. Os que non están de acordo en ir cos de Podemos, cos das Mareas, cos do Compromiso por non sei quen, cos da Marea de arriba ou do baixo, cos de Anova, cos da Marea Atlántica, son 10, ainda nos queda, pero non vamos a perder o tempo. Todos aqueles do Partido Socialista que non estén de acordo o que está facendo o Partido Socialista, lle pedimos o voto tamén. E todos aqueles que van por outros partidos para que non goberne o PSOE e o Bloque, tamén lle pedimos o voto, porque se o voto non se entrega ao partido mayoritario quedará sin escano, e os votos que quedan sin escano son votos non válidos para manter a garantía de que non entre aquí o goberno de España, Podemos e PSOE, máis os nacionalistas. Queridos amigos, Galicia ten que saber cara a onde vai e, ademais, ten que ir hacia onde quere ir. Nós coñecemos o que é gobernar. Nós coñecemos o que é enfrontarse ás dificultades de cada momento. E os galegos coñecen esta Xunta de Galicia e tamén coñecen e me coñecen a min. Os galegos saben que, se confían en nós, o seu voto acaba no goberno directamente. Que se confían en nós, na noite electoral, os galegos van a elexir directamente o goberno de Galicia por os próximos 4 anos. Tedes esa posibilidade real nas mans. Que mellor que elexir o presidente de forma directa? Que mellor que elexir o goberno de forma directa? En outros regímenes parlamentarios ou noutros regímenes presidenciais hai unha urna para elexir o presidente de forma directa. Entón, o presidente non pode ser o que elixan un conxunto de diputados que perderon as eleccións. No, o presidente é aquel que o elixe directamente o povo. E eu vos digo que, collendo a papeleta do Partido Popular, elixides directamente o presidente de Galicia. E elixides directamente o goberno. E elixides que Marta sexa diputada no Parlamento de Galicia. E elixides que José sexa parlamentario no Parlamento de Galicia. E elixides que os compañeros que estén aquí, Cristina, os demais, sexan parlamentarios no Parlamento de Galicia. E decides, en definitiva, o futuro. E agora, queridos amigos, como están sonando as campanas, é porque temos unha boa noticia. As campanas tocan, ás veces, por malas noticias, pero este campanar é por boas noticias. Os das malas noticias, as campanas tocan moi pouco a pouco. Esta é unha campana de alegría. E a campana de alegría é que temos moitas posibilidades de alegrarnos o 12 de xullo porque Galicia volva a gañar as eleccións. Moitísimas gracias a todos. Moito ánimo. Adiante. A votar todos o 12.
dos espiños, espiñas, a natureza é raíña. Galicia moito e por todo o mar, húmedo ceo e terra chá. Galicia donde doxe mañá, Galicia eterna, Galicia xa. Galicia é moito, moita Galicia noutro tempo, nestes días e os que veñan a benvida. Galicia é moito, moita Galicia, arte a roubo de antoloxía, a nosa historia e xeografía. Galicia é moito elar e fogar, avoa, nai, muller, filla, irmá. Galicia é fecho do mal ollar, Galicia aberta de par en par. Fora meigas, veña fía, turuxo e bruxería, veña cougo, romería, a nosa sabiduría que de ouro é un tesouro, repenicar de todos. Canta doce, canta forte, canta moito, canta coro.